imos ver como colocar unha bandolera. A bandolera é o portabebé de urxencia por excelencia. É un portabebés comodín fantástico, eu non o recomendo como portabebés único porque dá pouco servicio, pero sí que é un portabebés que si mercades vades empregar durante moitísimo tempo. Para colocar a bandolera, o primeiro que facemos é traer a anilla a un ombro, levar a tea a diagonal da nosa espalda e imos recoller facendo unha especie de abanico, un plisado, un plegado para meter entre as anillas e sacar entre as anillas e sacar deste xeito entre as dúas. Esta é unha bandolera semielástica. Está moi ben porque dá moi bo axuste para recén nacidos e é doadiña de empregar. É importante antes de axustar, antes de colocar o bebé na bandolera que recoloquemos a tea. Eso que fixemos ao principio do plisado, de plegar, do abanico, bueno, pois ímolo repetir aquí. Por que é importante? Porque se a tea está ben repartida, imos conseguir un bo axuste dun xeito moito máis sinxelo e eficaz. O que temos que facer para asegurarnos de que a tea está ben repartida é evitar que estea montada entre sí. Deste xeito, mirade aquí a tea. Se o vedes, aquí a tea monta por debaixo, vale, pois desfago eso e reparto convenientemente ao longo de toda a anilla. Despois veremos se nos pasa como solucionamos unha tea mal repartida, vale? Porque ainda que fagamos este traballo previo, é posible que despois a tea se nos volva a montar. Así que despois veremos como solucionalo sobre a marcha. Pero de entrada é importante que a tea estea ben repartida en forma de abanico dentro da anilla. Unha vez aquí, subimos a anilla ao noso ombro, un poquinho máis arriba incluso, porque normalmente cando tensamos a anilla tende a baixar e non queremos que baixe demasiado. Colocamos a anilla sobre o noso ombro e traemos a banda máis ou menos á cresta da nosa cadeira. Unha vez aquí xa podemos coller o bebé. Vamos colocar a Lala no frente. Normalmente os bebés pequerrechiños recomendamos colocalos no frente, non de lado. Así que o que facemos é traer o corpiño do noso bebé ao frente. Preguntadesnos a veces polos brazos. Normalmente os brazos tenden a poñelos pegadiños á súa boca. Así que, se non os teñen, podemos axudarlles a levalos ata aí. Estiramos a banda de forma que nos chegue hasta a cabeza e un chisquiño máis, por se tivésemos que tapar a súa cabeza cando quedase dormido o bebé. E respetando a súa postura ranita, a súa pelvis basculada, repartimos a tea facendo un bo asento para o bebé. Dende aquí traemos o resto e, se fose necesario, recolocamos a tea de xeonllo a xeonllo. Agora, eu sempre vos recomendo, para recoller a tea, traer un pouquiño da tea de atrás cara adiante para comezar a facer o axuste. O canto que queda máis próximo a vosa cabeza é o que axusta a parte alta da banda. Se non corre ben, o que facemos é facer un lixeiro círculo na vertical, deste xeito. Así axudamos a que as anillas se abran e imos tensando punto por punto para ir dando un bo axuste ao longo de toda a súa espalda. Vedes que aquí a tea está un pouco montada e é por eso que non me corre ben. Así que o que faría sería abrir un pouco, vedes este xesto cara atrás
e cara adiante. Desa forma xa conseguiría que a tea correse de novo.